cual non é o seu alcalde. A min que non me gusta nada o presidente Feijó. Sempre digo que me guste ou non me guste, tamén o meu presidente, inda que non me sinta representado, unha cuestión que é moi distinta. Eu asumo as decisións democráticas e os resultados das eleccións. O que ocorre que o Partido Popular, cando goberna que non lle gusta, resulta que é un goberno non democrático. E cando goberna que non lle gusta, é un goberno absolutamente democrático. É o que acontece no seu análisis da situación política en Venezuela, onde, como consecuencia de un fundamentalismo absolutamente irracional, implicou, precisamente por esa falta de respeto ás decisións dos povos democráticos, a perda dunhas relacións fundamentais para precisamente o sector naval, onde había a posibilidade de conseguir importantísimos contratos para os asteleiros públicos e privados do noso país que marcharon cara a Brasil por esa audacia política e diplomática dos gobernos de España e do goberno galego, fundamentalmente. E iso implicou non só esa pérdida de relacións económicas e políticas entre o noso país e o país latinoamericano, senón que implicou a perda dunha relación cun pobo irmán, independentemente das opinións políticas que cada un teñamos. Ese é o resultado da inoperancia ao que eu me refería ao principio. Moitas das cousas que podamos decir nesta intervención as dixemos na anterior, porque moitas das causas da situación e moitas das posibles solucións estaban aludidas na iniciativa anterior. Pero quixera recordar dúas cuestións. Chegamos a este punto de absoluto desmantelamento industrial dos nosos e dos nosos sectores estratégicos porque o Partido Popular propiciou, amparou un cambio no modelo económico basado na economía especulativa, abandonando a economía productiva e, polo tanto, deixando a súa sorte o noso tecido industrial e sendo cómplice dunha maneira absolutamente antipatriótica por parte dun goberno que se define sempre como patriótica, deixando de lado e vendendo o noso país os intereses das potencias centroeuropeas, asumindo un rol de economía absolutamente periférica, e no caso de Galicia, a periferia da periferia, e, dende logo, subordinada a intereses de terceiros. No caso de Naval, eso tivo unhas consecuencias moi evidentes, onde os asteleiros holandeses e franceses marcaron, evidentemente, o futuro das políticas dos asteleiros do noso país. Recordemos o que aconteceu co Taslís, onde, evidentemente, se sancionou esa política, cun Taslís, no caso de España, do 36%, mentre que Holanda, que foi quen nos denunciou, tiña un Taslís do 78%. Sí, pero os perxudicados fomos nós, evidentemente. Esa é a inoperancia política e a ausencia de pulo político que ten o goberno nas instancias europeas, e as consecuencias as pagan os traballadores. Ese é un primeiro elemento clave a ter en conta, ademais dos mencionados anteriormente. E, en segundo lugar, o Partido Popular propiciou un marco laboral a medida para ese desmantelamento do noso tecido industrial, con reformas laborais absolutamente salvaxes e acabando coa negociación colectiva. E a situación dos traballadores, dos asteleiros, é a que é especialmente nas empresas auxiliares, onde son directamente explotados. Polo tanto, nos, evidentemente, imos apoiar esta iniciativa, como apoiamos a anterior do Bloque Nacionalista Galego, aclarando que, evidentemente, a solución dos nosos asteleiros pasa, evidentemente, por conseguir carga de traballo, pero eso non abonda esos cambios puntuais que poda acontecer coa consecución de determinados traballos. Non abondan si o que se quere garantir o futuro e a viabilidade do noso sector naval e dos nosos asteleiros, tanto públicos como privados, evidentemente. Polo tanto, é o momento de que realmente o Partido Popular se sente e se pare de verdade a defender os nosos sectores productivos, porque, como decimos, como se decía anteriormente, non só é un problema do naval, que é un problema importantísimo, sino que son todos os nosos sectores productivos, tamén o sector primario, o sector lácteo especialmente, e outros os que están agonizando. Polo tanto, apoiamos esta iniciativa como non pode ser de outra maneira. Moitas grazas.